te diga, ay, permíteme que ría. Por favor, a sonrisa, sacan a fotografía. Por favor, ponga sonrisa para fotografía. Ay, que pa' fotografía, ay, ponme cara de pillo. Ay, que pa' fotografía, ponme ti cara de pillo. Ay, tenemos dos puercos bravos, o cochinillo. Ay, tenemos dos puercos bravos, o cochinillo. A reguei fai un método de improvisación que hai en Galicia que é unha controversia entre dúas ou máis personas en forma de verso. Pero bueno, a denominación de regueifa é unha bola de pan. Unha bola de pan que antiguamente facían nos fornos antigos e iban moi adornadas con un huevo no medio e con máis condimentos que se poñían. Realidade ou ficción? Non somos regueifeiros por unha simple cuestión, porque antiguamente, cando había as bodas, os casamentos, éramos os abogados das parellas. Entonces, un mes ou dous antes, íbamos a terras opostas a saber os trapos sucios de cada un deles, e o día do casamento había unha disputa dialectal, unha improvisación, entre os dous improvisadores, por parte da novia e por parte do novio. Que pasa? Antes de entrar na iglesia, xusto, había esta gran disputa e o que tuvera, o que gañara polo número de aplausos dos invitados, estaba a madriña coa regueifa na man que a bola de pan, e nos, o que ganara a disputa, tiña a honra de cortar a regueifa. Por eso somos regueifeiros, porque cortamos o pan. De aí ven o nombre da regueifa. Esta tradición o das fechas é casi imposible de dar, porque a improvisación, aparte de que en Galicia leva viva desde que hai ser humano, calquer copla tradicional, como pode ser unha noite nun muíño ou unha volta polo medio, saliu dunha regueifa. E son artes que saliron, neste caso, e dos casamentos, pero en Galicia tamén hai máis improvisacións, como son, por exemplo, pola zona de Lugo, Gourel, desde Pobra de Porollón, Trives, estou por aí, que chaman brindeiros. Son como a nós, pero son un solo, non son dous. E o que fan é brindar, alabar. Na zona de da Ulla, todo por aí, fan os atranques da Ulla, que son un de cada lado do río, montado a cabalo, os chamanse altos dos xerais, improvisaban, defendendo cada un o seu pueblo. Por iso que o decir unha fecha é mollarse bastante, creo. La de oficial. Jodido. En Galicia está moi jodido, como todo, gracias a estes elementos únicos que temos no goberno, que non interesamos a nosa cultura e tradición, pois a regueifa, tristemente, solo somos en toda Galicia activos seis. Seis en toda Galicia, dos cuales eu son o máis novo, 32 anos. Hasta fai seis meses éramos sete, pero morreu Guillermo da Rabadeira, que era o último regueifeiro bello que hai, e regueifeiros bellos do cerne da regueifa que en Bergantiño solo quedan dous, Suso e Antonio. Cara a futuro, o traballo que temos en Galicia está moi jodido, máis que nada porque nos goberna, que a cultura que lle importa das orquestas subvencionadas con música en playback, e todo o que sea cultura non interesa. O único concello en toda Galicia que fixe un curso de improvisación oral de 8 meses foi o concello de Vigo, no CIOB, no Centro de Interpretación e Oleada de Vigo, e é o único que hai un curso que pasamos sobre todas as improvisacións. A miña ilusión é que nos algún día fóramos como os cubanos, que hai a cátedra de improvisación, é unha actividade nos centros de ensino, e así, nos damos nos colegios improvisacións dunha hora, pero é un caramelo que lle das a un rapaz que lle engancha, pero depois, claro, non queda sin a formación. Como son un jallejo, hai aquí non che hai caldo, un orgullo para min é hai gravar en Baracaldo. Un orgullo é moi grande, dende o loxo non o nexo, vou vivir pa Baracaldo, que teñen corazón jallejo.
Una cosa queda clara, ahí se me pico país. Mientras estén las javiotas, no va a funcionar el país.